moi boas noites a todos, de verdad que sei que é tarde, pero de verdad estou encantada de estar aquí por primeira vez cantando en Villalba, que, bueno, pois ainda que temos esta noite que temos, espero que as ganas que temos aquí arriba, encima deste escenario, e a ilusión, que ao final se contaxe e que esta noite medio fea que se está ahora xa convertindo con todas estas situacións se convirta nunha noite chea de música e bonita noite. Esperemos. Gustaría presentarvos a persoa que esta noite me acompaña e así que tamén quen poda aplaudir pediríamos un gran aplauso para o produtor dos meus discos, autor da maior parte das cancións que eu canto, el é riosano, así que un gran aplauso